Arriba pandeiro rato e viviri, viri, viviri, viri, viri. Abaixo manta mollada. Ai, que donde están as mulleres e viviri, viri, viviri, viri, viri. Os homes non valen nada. Ai, tanto se me dá por ti e viviri, viri, viviri, viri, viri. Cara de frío las olas. Ai, tanto se me dá por ti e viviri, viri, viviri, viri, viri. Como gato por cebolas. Ai, botei a redes o mar e viviri, viri, viviri, viri, viri. Para coller unha boda. Ai, collín a cabeza dunha e viviri, viri, viviri, viri, viri. Para dar a miña sogra. Ai. Na miña vida talvín, nunca. Estou impresionado. Guillermo, encargado da música e esta voz maravillosa de Esperanza. Esperanza Mara e Guillermo Somoza. Da Serra de Outes e de Noia. Eu non sei como xurdiu isto, porque a min isto é que me parece increíble. A quen se lle ocurre tal cousa? Bueno, pois eu teño que agradecer ao concelleiro de Deportes, Benbaré, de Outes, que me convidou á Gala do Deporte. Díxome, quero facer algo diferente, especial. Que che parece ías á Gala do Deporte a cantar. Actuar, sí. Entonces eu sabía que Guille estaba homenaxeado. Xa vos coñecíades aí? Sí, porque el, digamos que é a alma mater do Club de Futbolín Arriola, onde eu tamén formo parte. Son porteira de futbolín. Porteira. Sí, porteira. Entonces, nada, aí cando xurdiu a Gala do Deporte, eu pensei, bueno, asegurámonos que veña Guille, facemos así un híbrido, porque este é tan humilde que é capaz de non... Pero coa idea de ti as cantar e logo, bueno, botarlle unha partidinha. Sí, no, eu xa ya sei. Pero aí xorde iso da música, de combinar a percusión do futbolín coa túa voz. Pero é que ia dicir iso, non? Eu nunca pensara que un futbolín podría ser un instrumento. Verdad? Sí. Surdiu todo porque foi a maneira de engañarme para eu ir á gala que me iban a entregar o premio, porque buscaron a maneira de que eu non fallara. Había futbolín, había aquí. E ti coñecementos musicais tiñas algún? Aquí esta muller. Eu enseño o futbolín e ela... Ou seja, que de música nin idea. Nin idea. A ver. Eu estaba te vendo dende ali, Esperanza, parecía que estaba sementando patacas. Botei as redes ao mar, era redes que son mariñeiros. A ver, son as patacas tamén, pero como as de Coristanco non hai, entón xa non vou as patacas. Eu si vou as berberecho. Entón, con esa combinación de sons no futbolín, a túa voz, combinación perfecta. Actuades xuntos, facedes algo por aí adiante? Mira, estamos valorando eso, en preparalo máis a fondo e facer algo, porque a verdade é que está tendo... Estades a ter moi boa acollida, non? Nas redes sociais está triunfando a cousa. Sí, que é verdade. Tende moitos seguidores nas redes sociais? A ver, de momento, non me podo queixar, porque non é que as leve aí, ahora que a pintura, pois vou cada vez levando as mellor. Porque ti tamén pintas. Sí. Eses cadros que estamos vendo aí, estes cadros son teus. Vinde por aquí, miramos que non vai ser todo futbolín. Xa decía Arsenio, non vai ser todo fútbol. Tamén hai pintura, por aquí, por este lado. Mira, e ten moito que ver o futbolín nesta forma de pintar. Porque os trazados son feitos a man, todo o que vedes aquí, as retas, todo ten moito que ver o futbolín, porque ao final adiestras moitísimo as mans co futbolín, son moitas horas. E ti és ambidestro. A ver, ambidiestro... Ti pintas coas dúas mans? Eu pinto cas dúas mans. Non é que sea ambidiestro, porque non son para nada ambidiestro, pero cas dúas mans
a veces, pois, ni me dou conta, e como a esquerda me vai tan ben do futbolín, pois tamén a uso. Agora, se é algo moi preciso, uso a dereita. Agora, a esquerda, por exemplo, podo pintar con pincel sin problema ningún. E creo, ademais, que tes unha sorpresa para nós, un agasallo. Unha sorpresa aí. Parcial. Que me dices? Non me acordabas isto, Non, a verdade é que non. Mira, este cadro ten unha particularidade, que este muro de aquí sí que leva pedra de verdad. Eu fago unha técnica... Como que leva? Leva pedra de verdad o muro, aínda que non parezca aí. Isto é pedra? Mira, o que fago é, collo pedra, a desfago, trituro hasta que deixo en polvo e a mezclo ca pintura. E a veces, usando tamén aceites pois usados e así, consigo texturas únicas. Como podes ver por aquí, estas texturas e veñen pois de mezclar ese tipo de técnicas. Fago moita investigación en cada cuadro. Isto, por exemplo, é un papel fotográfico que emulsionou cos aluros de plata e ao mezclar alcohol sale este. Isto non é pintado, isto é todo é alcohol. A ver, Alcohol cos aluros de plata. Aí. Todo isto é alcohol con aluros, cos aluros de plata que ten o propio lienzo. Emulsiona e fai ese efecto. É todo o mar, non? Moito motivo todo mariño. Porque eu son mariñeiro. Tamén ela é mariñeira, non? Tamén. E ao final... Sí. Eu estou abraiado, Pois a verdade é que Eu sí. estou impresionado con tanta arte por parte de Guillermo, que non sei, estudaches Belas Artes ou algo? Mira, non estudiei, pero é como se estudiara, porque eu cando me meto algo a fondo, cando empecé co futbolín, o futbolín non se tomaba desde un punto de vista. Eu, por exemplo, xa facía vídeos, miraba como agarraban as posicións, porque saían unhas xogadas, aplicaba técnicas de outros deportes como o golf, xa facía unha investigación completa. E despois tuve a sorte de traballar con Pepe Presas, que é un loco do futbolín e aprendes con el, é un empresario dos mellores que temos en Galicia e puden aprender moitas cousas solo observando. E traballei con el facendo exhibicións. O meu control por todo, hasta na maneira de apretar os xogadores que tuveran o mismo aprete para que a bola devolvera sempre igual, pois está aplicado nos cadros. Incluso... Canto talento tamén o teu. Esperanza, que ademais faz obradoiros para nenos pequenos. Contanos un pouquiño. Bueno, cando eu, a verdade é que vivín fora, vivín en Portugal, en Francia, onde estudei, e cando naceu a miña primeira filla, Moraima, volvín para Galiza. E aí empecé a pensar en abrir un pouco a creatividade, e creei unha empresa que se chama Emanarte, e a partir de aí dixen, bueno, vou facer obradoiros para nenos, para difundir a música clásica entre os máis cativada, vou facer espectáculos infantís, vou facer... E neste melange todo tamén están as fusións con outros estilos e outras... Porque ti és licenciada en canto e violonchelo, non? Sí. Aí é nada. Bueno, pois vaya fusión. A verdade é que sí, que de bonito. música e futbolín, vaya fusión artística. As súas fillas veñen a miña clase de pintura. É verdade. Estamos relacionados os dous aí. O sea, que sodes unha clase, o sea, unha casa con arte por todas partes, e por todos os membros da familia. Calquera día as súas nenas veñes a vivir comigo. Pode contarvos ela a anécdota. É verdade. Sí.